en mercados emerxentes como a Romanía ou Brasil. Malia que hoxe foi a menos, a actividade agraria foi de sempre un dos piares do concello coruñés de Tordoia. Hai case 40 anos aquí na parroquia de Anxeriz traballaba un pequeno taller mecánico de reparación de maquinaria agrícola e forestal. E hai alrededor de 30 que o propietario, Manuel Cancela, se atrevía cos primeiros apeiros deseñados e fabricados íntegramente na súa empresa. Así nacía Maquinaria Agrícola Cancela, que é hoxe unha casa de referencia en toda a Península Ibérica. Fundou meu pai, Manuel Cancela, fai sobre uns 37 anos, e empezou como un taller de mecánica. Co tempo empezou a facer algunha maquinilla, sobre todo para agitar o purín, empezouse a meter a facer outro tipo de máquina, e co tempo, pouco a pouco, foise convertindo en fabricante solo. Abandonou a mecánica, empezou a fabricar desbrozadoras, outros tipos de máquinas máis pequenas, astilladores de troncos, e foi un pouco por onde empezou a empresa. Casi podemos decir que foi unha coincidencia. Un agricultor pediulle unha máquina para un agitador de purín, o fixo un pouco caseiro, e viu que podía ter futuro aquelo, lle gustaba máis que quizá que a mecánica, e a partir de aí foi o comenzo da empresa. Empezou a fabricar para un distribuidor pequeno, a agricultores da zona, foi un pouco como comenzou. Hoxe traballan aquí máis de 30 persoas co obxectivo de producir as mellores máquinas agrícolas e forestais do mercado. Para iso poñen unha especial atención ao deseño. Traballan con ferramentas informáticas punteiras, as mesmas que usan multinacionais como a Siemens ou líderes da automoción como a Mercedes ou o equipo Red Bull de Fórmula 1. Logo de facer estudos de mercado e de definir exactamente o que queren, traballan peza a peza no ordenador ata dar coa mellor solución para cada caso. Como comezo dun novo deseño, pois consideramos que se debe ter unha información do mercado, que se debe investigar tanto o mercado, tanto a nivel económico como social, as necesidades dos clientes, tanto clientes potenciais como clientes actuais. E a partir de toda esa información o que facemos é unha serie de reunións, sintetizámola e decidimos por que vía seguir o camiño do deseño. Vanse facendo as pezas de forma independente, unha por unha, despois as vanse ensamblando hasta facer o conxunto final. De cada par, a máquina está composta por diferentes subensamblajes, e se os ímola compoñendo en base a unhas referencias que despois son as que utilizamos tamén para o sistema productivo. E unha vez que temos ensamblada toda a máquina, o que facemos é fabricamos un prototipo e probámola a ver se se axusta ás pretensións que nós tiñamos inicialmente. Unha vez que temos fabricado ese prototipo é cando nos vemos se a máquina funciona realmente como nos queremos ou se temos que realizar algún tipo de cambio en algún dos componentes. Co deseño pechado, os planos pasan directamente á fase de produción. Traballan con elementos como o carburo de tungsteno, aleacións de titanio e aceiros especiais para garantir o máis alto rendemento. O primeiro é facer os cortes na chapa. Debuxan e cortan cada peza aproveitando as esquinas para as máis pequenas, de xeito que a perda de materia prima sexa a mínima posible. Eses recortes préganse logo para ir dándolles ás pezas a forma definitiva. Noutra nave, os operarios traballan na fase de mecanización. Van torneando as pezas e poñéndoas a proba para eliminar posibles defectos. Fan un equilibrado exhaustivo dos rotores poñéndoos a xirar a moitas voltas para desbotar calquera risco de que logo vibren e se estropeen. E con todas as pezas probadas e comprobadas, vanse ensamblando as máquinas na nave de montaxe. As desbrozadoras foron sempre o produto estrela da empresa e os modelos de TMC Cancela son dos máis vendidos da península. Agora están abrindo mercado para as trituradoras e seguen fabricando outros apeiros para os traballos agrícolas e forestais.
O que veñen notando nos últimos anos é que cada vez lles demandan máquinas máis grandes destinadas a empresas de servizos ou a cooperativas de uso común da maquinaria. O mesmo mercado nos está levando a crear máquinas novas e sobre todo no tipo de tamaño. Os tamaños cambian. Ahora mesmo están facendo máquinas hasta 6,40 metros, hai proxectos de facer máquinas de 9 metros de traballo, e iso leva o tipo de tractores que está vendo ahora no mercado. Aquí en Galicia, sobre todo, sí, potencias moi altas, a partir de 200 cabalos, que según leva que hai que crear máquinas novas, un ancho de traballo máis grandes para aproveitar a potencia dos tractores. O proceso de fabricación remata coa pintura, pero non se detén aquí. Teñen un protocolo de mellora continua das máquinas, así que se cando chegan ao mercado detectan algo que pode melloralas, volven redeseñar esas componentes. Así teñen unha oferta de ata 320 referencias distintas no seu catálogo. Tamén cumpren co obxectivo de desenvolver 4 novos prototipos ao ano. Poden chegar a fabricarse ou non, pero acheganlles ideas e manteñen a empresa sempre á cabeza da innovación. E seguen traballando para mellorar os procesos de fabricación, para optimizalos e para asegurar a resistencia e a calidade do produto final. Están convencidos de que unha máquina que funcione nas nosas condicións de terreo e de clima ten moitas posibilidades de éxito noutros mercados, así que sempre lles exixen a máxima robustez aos seus deseños. Cando pensamos nunha máquina estamos pensando sempre, iso é a base fundamental de todo o diseño, sempre nas condicións máis desfavorables nas que poida traballar. Se estamos fabricando un rotor, temos que pensar que vai a traballar sempre en pedras, aunque realmente o seu traballo se vai a desenrolar no monte e o que vai a topar é madeira e terra, pero nós estamos sempre facendo o deseño e desarrollando todos os produtos en base ás condicións máis desfavorables. Para iso, tamén hoxe en día estamos utilizando novas técnicas, tanto en materiais como en tratamentos térmicos e tratamentos superficiais, para darlle unhas características mecánicas e técnicas ás pezas que nos aporten unha calidad moito maior e unhas resistencias e unha durabilidade moito máis altas. Nada mellor que probar as máquinas en situacións reais de traballo para avaliar a súa resposta. Hoxe traballamos con desbrozadoras e trituradoras. A desbrozadora R4 é un modelo moi coñecido polo noso sector forestal e unha referencia en toda a península. A R5 é unha evolución dela pensada para anchos de traballo maiores. Incorpora 2 patentes para reducir o mantemento da máquina. Unha é o sistema de unión dos grupos que non se desgasta e a outra as ventás laterais nos patíns para evitar o roce da cadea co corpo da desbrozadora. As desbrozadoras úsanse para limpar monte baixo ou terreos moi pedregosos, pero cada vez se venden máis trituradoras. Son máis caras, pero fan un traballo máis fino. Pican mellor a vexetación e poden mesmo con toros de máis de 10 centímetros de diámetro. As de cancela son de martelos fixos, unha aposta que lles permite garantir pouco custo de mantemento. Os últimos 2 anos, a verdad que está cambiando un pouco a tendencia, e estánse vendendo quizás xa máis trituradoras. Ten unhas ventaxas que en maleza, cando a maleza é bastante gruesa, o triturado é mellor, ten un avance maior. E outra é que hasta ahora as trituradoras que había, o mantenimento era moi caro, tiñan bastantes incidencias de averías, e con este tipo de máquinas, de martillos fijos, o que elevamos é o rendimento, e, sobre todo, non ter averías. Ten unha garantía de 2 anos e un mantenimento de costo moi baixo. O mercado quere trituradoras e a primeiros de ano presentaron esta no CIMAC en Silleda. É unha trituradora de restos agrícolas que lles valeu un premio no concurso de máquinas destacadas na feira. Ten case 5,5 metros de ancho de traballo, está pensada para tractores de máis de 160 cabalos e ten 2 corpos independentes e articulados. Esa é a vantaxe que marca a diferenza no mercado, porque se adapta sen problemas ás irregularidades do terreo. Deseñárona para o mantemento de pasteiros. Achegalles un xeito uniforme a picadura dos restos de cultivos anteriores. Hai pouco que a presentaron e teñen xa unha traballando e outras 3 vendidas en Galicia.
A aposta pola innovación estalles valendo para capear o temporal da crise. Dicir que a crise non afecta ou que non hai sería unha mentira. Pero, bueno, falando de nós en particular, estamos nunha boa posición, temos carga de traballo, e vemos futuro, quero dicir, hai moitísimas opcións, posibilidades de novos mercados, de máquinas novas. Agora este ano acabamos de sacar 2 patentes novas que incorporan 2 trituradoras para outro tipo de cultivos, pero cun futuro moi prometedor. Por lo tanto, bueno, sí que está cambiando, non? Nos notámoslo tamén no tipo de máquinas que se venden agora, o que se vendían antes, ou cantidades. Pero, bueno, a ventaja que temos é que temos unha gama de produto moi amplia e iso sábanos moito. Agora van a ampliar a fábrica para aumentar a produción e están abrindo mercado en países emerxentes como o Brasil ou Romanía. As perspectivas de futuro son boas e, polo momento, xa conseguiron que unha empresa 100% galega compita fronte a fronte cos grandes fabricantes de maquinaria. Levan case 40 anos nesa loita, xerando ademais emprego no noso medio rural e tecnoloxía por e pro o noso sector agrario.